Dende a terra, o esforzo dos deportistas. Dende o aire, a beleza dunha cidade que superou a proba. Pontevedra acolleu nesta fin de semana o Campeonato de España de Triatlón de longa distancia como test previo ao Mundial que se disputará na Boavila no 2019. Na xornada do sábado, a vitoria quedou na casa. O pontevedrés Gustavo Rodríguez cumpriu cos prognósticos e acabou proclamándose campeón de España, confirmándose xa como un dos mellores triatletas de longa distancia a nivel estatal. Tras un sector de natación onde o de Tui saía no grupo de cabeceira, chegou a bicicleta, o sector onde máis destaca colocándose de xeito rápido a cabeza. Completou o percorrido en 5 horas 47 minutos e 47 segundos. Na categoría feminina, a gañadora foi Ana Noguera. A pontevedresa Saleta Castro tivo que conformarse coa segunda praza, completando o circuito en 6 horas 34 minutos e 36 segundos. Onte, a santanderina Aida García, do triatlón Rías Baixas de Poio, proclamouse gañadora do triatlón cross Concello de Pontevedra, que ademais unha proba da Copa de España de Triatlón Cross e Campeonato Galego. Na categoría masculina foi Sergio García o que venceu na proba da Copa. Os 300 atletas que participaron no evento durante esta fin de semana tiveron que facerlle fronte a 3 km a nado polo Lérez, 116 km en bicicleta e 30 km a pé. E todo con temperaturas bastante elevadas e por momentos fortes refachos de vento. Así as cousas, todo saiu como se agardaba. Dende o Concello celebran o impecable desenvolvemento do campeonato e agradecen a colaboración dos veciños polas molestias que a competición ocasionou durante a fin de semana en varias zonas da cidade, tendo en conta a complexa organización loxística do evento. A valoración que facemos é moi positiva, agradecer moitísimo a colaboración de todas as persoas que participan de forma directa en que se poda celebrar probas como triatlón e de todas as persoas que teñen ese día que modificar os seus hábitos para que se poda facer a proba. A verdade que a colaboración da xente en Pontevedra é estupenda. A proba serviu tamén como antesala do que aínda está por vir. A cidade vai acoller no 2019 o Mundial Multideporte, que traerá á capital do Lérez 5 probas desta modalidade. Pro goberno local son poucas as cidades que poden celebrar este tipo de eventos. Por iso ano que ven temos tantos campeonatos do mundo, porque a Federación Internacional pois sabe que en Pontevedra é das poucos sitios nos que se pode facer unha proba destas características con seguridade. Así que tras o éxito desta fin de semana, agora toca iniciar a conta atrás para o Mundial. Disputarase en Pontevedra entre o 27 de abril e o 4 de maio do ano vindeiro.